Ola, boa tarde. Estamos na Guarda, entre Gamelas. Non en vano, este porto é o máis importante en pesca artesanal de toda a Comunidade Económica Europea e precisamente gracias a estas gamelas das que falaremos ao longo do programa e tamén falaremos dos mariñeiros daqui da Guarda e o faremos con un estudioso destes temas como é Eliseo Alonso. Hoxe estamos nese concello que despido Miño. Estamos nese concello que tamén dá a benvida a Portugal. Estamos na boca do Miño, como o coñecen por aquí, ou tamén no Cabo do Mundo, como se coñece a Guarda. Estamos nun lugar privilexiado, pódolles asegurar, e así o entenderon tamén outros povos e outras civilizacións que xa nos tempos prehistóricos escolleron a Guarda para o seu asentamento. As mostras as temos aí no castro de Santa Tegra, ou en calquera lugar, como me dicía un estudioso daqui da Guarda, en calquera lugar que escarbes un pouco encontras restos celtas ou restos romanos. En fin, que estamos nun lugar con infinitas posibilidades culturais, monumentais, paisaxísticas e turísticas e que hoxe tentaremos de coñecer moito mellor, mesmo falando coas súas xentes. Bueno, espero que o pasen ben ao longo desta hora de televisión, a esta hora de Galicia enteira. E imos principiar o programa, pois como sempre, facendo unha visita non só a esta vila, a este porto da Guarda, senón mesmo a outros lugares do concello. Acompañemos agora a nosa compañeira Tareixa Bui. No límite con Portugal e co Atlántico, a carón da desembocadura do Miño e dos montes Santa Tegra e Torroso, esténdese o municipio da Guarda. Máis de 20 kilómetros cadrados nos que viven ao redor de 10.000 persoas repartidas en 3 parroquias, Santa María da Guarda, Santa Isabel de Camposancos e San Lourenzo de Salcidos. Na primeira, que contén a capital do municipio, rexístrase a maior densidade de poboación, que acada os 493 habitantes por kilómetro cadrado e que é, ao mesmo tempo, unha das máis densas da provincia. Municipio mariñeiro, non deixa de ter importancia nel, sen embargo, a explotación agraria, que acada intensidade no rural e chega ao maior esplendor na fertilidade do Val do Rosal, cara ao que se abre polo seu extremo norte. Terra coñecida pola exquisitez dos seus viños e variedade e beleza das súas flores. Flores Tosal é unha empresa dedicada á produción de flor cortada e á súa comercialización. Se fundou fai 10 anos por 5 socios na comarca do Baixo Miño, da Guarda en concreto. Comezou fai 10 anos con unha superficie de 6.000 metros. Pouco a pouco foi medrando hasta alcanzar unha superficie actual de 40.000 metros, que son 4 hectáreas. No seu comenzo se realizou con invernadeiros tipo artesanal e hoxe en día temos un tipo de invernadero xa de tecnología do máis moderno que hai na produción de flores en España. Nos dedicamos a producir todo tipo de flores, principalmente clavel, rosas, gerberas, moitas variedades de bulbosas como lilium, gladiolo, iris, tulipán, etc. Normalmente procuramos ter flor durante prácticamente todo o ano e a comercializamos en todo o Estado español. Incluso algúns tipos de flores que non se producen aquí, pois tratamos de conseguirlos para ter unha oferta amplia de todas as flores que as floristerías demandan. Para esta produción facemos unha programación do que vamos a facer durante todo o ano, porque as producións se fan de unha forma escalonada, de tal forma que en cualquier momento do ano pois temos de todo tipo de flores para poder abastecer o mercado. Hai flores que durante todo o ano as producimos no invernadero e incluso durante a época primaveral e estival, pois as temperaturas veninas que existen nesta zona nos permiten tamén facer unha produción ao aire libre, é dicir, sin necesidade de invernadero. Pero esta actividade agrícola non lle resta protagonismo ao mar. Presente en cada momento histórico da Guarda,
fonte de vida e principal proveedor dos seus habitantes. O Atlántico, de abertos horizontes nesta costa, amosa toda a súa bravura nada máis saír do peirao, de xeito que as pequenas embarcacións que se aventuran a traspasar os muros do dique vense embocadas a unha cansa loita para poder volver coas redes cheas. Augas duras pero dadivosas tamén, nas que abunda a pesca, sobre todo o marisco. Por algo se coñece a Guarda como a capital da lagosta. O monumento ao mariñeiro que se ergue no peirao constitúe un recoñecemento ao traballo dos homes e mulleres desta terra que se enfrentan a cotío co mar. Atraídos por semellante riqueza das augas e da terra, chegaron ata aquí hai centos de anos os primeiros habitantes da Guarda. Os restos do poboado castrexo do Monte Santa Tegra son os máis importantes vestixios arqueolóxicos do concello e conteñen infinidade de pegadas das que as máis antigas datan do Paleolítico. Romanizouse e sufriu despois a invasión das distintas culturas que chegaron ás nosas costas ao longo da historia: sarracenos, normandos e finalmente portugueses e franceses. Os restos máis antigos que se conservan, ademais dos xacementos prehistóricos, son os do lendario muro, prácticamente desaparecido. Tan só quedan algúns anacos do que foi unha muralla de protección da Acrópolis guardesa xermánica, que gardou no seu interior o hoxe derrubado Castelo da Santa Cruz. A vila pertenceu á Orde do Temple ata 1312, data na que se incorpora a Coroa de Castela. Pasou dunhas mans a outras e mesmo a Portugal en numerosas ocasións, naquela longa loita pola súa independencia. Os escudos que se conservan nos distintos monumentos laicos e religiosos lembran épocas de esplendor señorial e de enfrontamentos na procura de poder. A carón da casa consistorial érguese a Torre do Reloxo blasonada que mandou construir no século XVII o bispo Torquemada. As sólidas fachadas de pedra labrada da vila alternan o modernismo co neoclásico e a apariencia medieval. A igrexa parroquial de Santa María da Asunción do século XVI ten fachada e retablos barrocos, torre do XIX e capelas brasonadas. O máis interesante deste templo son as pinturas do interior do 1596 que representan diversas escenas bíblicas. Tamén teñen interese artístico os retablos e a imaxe do Santo Cristo das Augas. Segundo a lenda, esta talla atopouse nas redes dos mariñeiros e probablemente é unha máis das moitas botadas ao mar en Inglaterra por orde do monarca Enrique VIII na ruptura coa Igrexa Católica no século XVI. Sen saír da zona urbana, hai que destacar o conxunto do antigo mosteiro das Benedictinas e a igrexa conventual, fundado en 1558 e que hoxe é hospedería e restaurante, pero que aínda conserva a beleza arquitectónica. Nas parroquias, a capela de San Roque e a igrexa de Salcidos, construída no XVI e con fachada do XIX, e a igrexa de Camposancos. Cruceiros, ermidas e vellos muiños de vento orlan a paisaxe que nesta zona acada difícil comparanza. A costa é aberta e poderosa. Na praia do Muiño, unha das máis importantes do concello, xúntanse o Miño e o Atlántico nunha zona que os lugareños coñecen como a Barra, naquela loita eterna da que é testemunha a ínsula. Neste anaco de terra érguese unha fortaleza que pertence a Portugal e que lembra a presencia constante ao longo da historia deste veciño irmán do sur. O ferri que cada media hora viaxa da Guarda a Camiña transporta viaxeiros dun e outro lado nunha continua relación a través do Miño. Un Miño que aquí acada os 1800 metros de ancho. As dúas beiras rivalizan en beleza. En Portugal, os montes de Camiña, e na Guarda, o espacio natural protexido da Xunqueira, unha importante reserva ecolóxica idónea para a observación de aves. Beleza fluvial que rivaliza coa fermosura atlántica da praia da Area Grande.
diferentes elementos da cultura, a historia e a natureza que conflúen na Guarda convértenna nun concello privilexiado, nunha xoia fronteiriza e única, porque única é, a fin de contas, esta terra elixida polo home desde que tivo a fortuna de coñecela. Ben, pois xa ven a cantidade de cousas que ofrece a Guarda. Desde logo non chegan as horas, nin chegan os días para velo todo. Son vostedes moi afortunados. Purificación Álvarez, alcaldesa da Guarda. E, primeiramente, boa tarde e moitas gracias polas facilidades á Televisión de Galicia por facer este programa. Pois boas tardes e graciñas a vos por invitarnos a este programa. Alcaldesa, cantos anos leva vostede neste cargo? Pois un xoito. Isto varias legislaturas. Desde a primeira, que foi a través de que morreu o anterior alcalde Ligero, pois estuve ano e medio nesa legislatura e despois fun reelexida na segunda e agora pois na terceira. Como se sinte unha muller na alcaldía? É máis difícil, máis doado que si é un home? Eu teño que dar as gracias a todos os homes que teño ao meu lado, porque sin eles tampouco sería posible. Pero penso que o levo bastante ben, estou moi apoiada por eles, e bueno, entre todos facemos o que podemos. Moitas veces non se fai todo o que queremos, pero sí que estamos na brecha loitando para que este pobo prospere e teña os márgenes de aceptación pois de un pobo galego e de un pobo que está prosperando día a día. Purificación Álvarez, que influencia ten a proximidade con Portugal? Que influencia ten na vida deste pobo da Guarda? Eu penso que moita e agora máis que nunca. Desde que puxemos en funcionamento o transbordador entre a Guarda e Camiña, os visitantes que recibimos son numerosos. E iso nótano aquí nos bons restaurantes que temos, porque a boa gastronomía, iso non podemos desperdiciala, e aproveito aquí tamén para que non só de bons peixes, mariscos ou carnes que temos, sino despois as mans expertas que elaboran estes produtos e que bueno, nos estamos moi contentos e orgullosos de ofrecer esa gastronomía a toda Galicia e a toda España. Alcaldesa, sí, desde logo, eso é certo, e logo vostedes tamén terán oportunidade de comprobalo. Falaremos da gastronomía da Guarda, estaremos tamén no monte de Santa Tegra. Bueno, alcaldesa, eu que mellor que podíamos facer é que os correspondentes dos xornais que están aquí asentados na Guarda, que en realidade son os que coñecen a vida da Guarda, porque a viven día a día, que lle fagan algunha pregunta. E nós estivemos pois con os dous correspondentes que hai aquí do Atlántico e do Faro de Vigo. O primeiro que lle quere facer unha pregunta é Ricardo Rodríguez, do Faro de Vigo, vostede o coñece, non? Sí, sí. Bueno, pois imos ver que lle pregunta a Ricardo Rodríguez. Señora alcaldesa, vostede, leva ao frente da alcaldía da Guarda xa uns cuantos anos, ten bastante experiencia, históricamente é a primeira muller que asume tarefas desa responsabilidade. Estou seguro que no seu fuero interno ten algúns proxectos que, polo de agora, son somente iso. Me gustaría coñecelos, me imagino que vostede quere ver realizados ao longo do seu mandato. Cales son, por favor? Bueno, pois mira, nunha legislatura nunca se pode levar adiante todo o que nos propoñemos, pero si nesta eu quixera levar xa adiante dun modo inmediato, como está sendo, a piscina climatizada, que xa foi anteriormente proposta e que ahora mismo se están realizando as obras e que vai a ser moi importante non só para a Guardia, sino para o Baixo Miño. Despois, quixera levar adiante todo o alcantarillado nas parroquias do municipio, como son en Salcidos e Camposancos. Iso estáse facendo por fase, pero claro, son moitos millóns que aí hai que invertir e pouquiño a pouco vámoslo facendo. Eu penso que nesta legislatura quero yo levar adiante e que quede rematado. Outra das obras que quixera levar de inmediato é a carretera que vai da Guarda ao Pasaxe. Esa carretera, nese momento, temos o proxecto
temos o diñeiro para efectuala, bueno, pensamos que a primeiros de ano podamos axudicala porque xa é un medio de comunicación con Portugal. Entón, despois, tamén outra das pretensións que temos é de facer un parque municipal no Castillo de Santa Cruz, un puerto, que son obras faraónicas, pero que estamos nelo e ademais estamos apoiados por todos os sectores guardeses e despois, claro, para facer estas obras temos que pedir a colaboración pois da Xunta de Galicia, da Comunidade Económica Europea, pero vamos a facelo con todas as ganas, e reconstrucción da atalaya que vai a ser aquí no Porto, no Espigón, e que vamos a tratar de que nela se ubique o Museo do Mar. Estas son obras, pois, a grande, con moitas cousas, e despois embellecer a Guardia tamén, porque inda que é bonita naturalmente, pois tamén temos que embellecela. Pero as obras de infraestructura son as primeiras que contemplamos no noso programa e que queremos levar adiante. Son cousas da bondo, todas estas que ten en proxecto. Pois agora imos ver que é o que lle pregunta Antón Ferreira, que é o correspondente, como tamén sabe vostede moi ben, do xornal O Atlántico de Vigo. Ben, a vía de circunvalación é unha das máis importantes que ten o Concello debido a que é unha zona que atravesa unha zona paisaxística que conduce as principais praias da Guarda e, ademais, atravesa un núcleo de poboación e tamén unha zona escolar. Pero esta vía non coñece aínda unha mellora. Entón, señora alcaldesa, cando cree usted que imos a ter esta vía perfectamente arranxada e urbanizada como beneficio para toda a poboación e os usuarios de vehículos que se dirixen por este lugar? Pois esta carretera de circunvalación penso que é moi necesaria para a Guarda, por iso xa nos puxemos xa fai un tempo co proxecto e pedimos a Cotó que nos subvencionara esta obra que vai a 92 millóns de pesetas. Estou en contacto coa Consellería de Política Territorial e aínda onte estuve co señor conselleiro e se non é a Consellería de Política Territorial, pois ben pode ser o Ministerio de Fomento o que colabore para levar esta obra adiante. É moi necesaria porque ademais aí hai un colexio moi cerquiña, os rapaces andan moito por ela, ademais vai para o barrio da Cruzada e bueno, estamos niso. Eu que quixera tamén pedir desde aquí é a colaboración da xente para que nos dé eses terrenos e non teñamos que ir á expropiación, porque ir á expropiación isto leva consigo moito tempo e incluso estamos pendientes de que despois de conseguir as subvencións perdámolas porque o diñeiro o telo consignado por un certo tempo, se non se consigue facer a obra, pois ese diñeiro pérdese. Por lo tanto, a colaboración dos veciños. Gracias. Purificación xa temos que rematar porque estamos xa fora de tempo, pero eu quería facerlle unha pequena pregunta, a mellor indiscreta. Que o que máis lle gusta a vostede da Guarda? Pois mira, eu cando estou moi oprimida, que estou moitas veces porque teño moitos problemas e teño que tratar de resolvelos, é subir ao Monte Santa Tecla e divisar o mar e o río desde el. Moitas gracias, Purificación Álvarez, que, bueno, a ver se son capaces de cumprir, se non todos, pois, a lo menos algúns destes proxectos. Moitas gracias, repito, moita sorte. O Val do Rosal, un lugar mimado pola natureza, onde a bondade do clima e as condicións da terra fan posibles cultivos e froitos reservados aos deuses, como dicían celtas e os romanos, é ese lugar no que crecen e maduran as uvas que logo se convertirán nun viño único e que cunha curta produción é un dos máis cobizados do mundo. Pero non é tan só a calidade da uva a que fai o bo viño do Rosal, son necesarios tamén o cariño e a sabedoría dos artesáns, para os que, como Daniel Alonso, propietario do Aforado, o viño constitúe unha parte importante da súa vida. Esta afición heredo do meu pai, que tiña unha ilusión especial polo asunto do viño e quería manter, sempre tiña o prurito de que quería facer o mellor viño blanco daqui da zona do Rosal, o que se chama a Ribeira do Rosal.
teño que confesar que estou orgulloso do viño que teño no mercado. O mercado do aforado séntase máis na calidad que na publicidade, porque o camiño foi só abrindo a base dun tipo único, un tipo específico, característico, con personalidade do aforado, o viño do aforado. E esta circunstancia que eu crin que iba a ser a miña conduta, a miña tónica con respecto do lanzamento deste produto, non me defraudou e sigo mantenendo no día de hoxe. Eu fabrico un tipo de viño exclusivamente que é o aforado, que é un varietal con 3 clases de uvas autóctonas aquí desta zona, que son o albariño, o caíño blanco e o marqués. En cuanto á bodega, creo que teño unha bodega montada dentro das exigencias máximas de higiene, equipamiento, maquinaria, depósitos, todos os elementos que están en consonancia cas maiores exigencias que demanda naturalmente a elaboración destes tipos de viños na actualidade. Actualmente xa se elabora e comercializo a uva, casi el 90% da uva deste pueblo e de 4 familiares de San Juan de Tabagón. Evidentemente, estas son as uvas que se elaboran na bodega do aforado. Pois que mellor para un bo viño como este de Daniel Alonso do Rosal que un bo peixe. Un bo peixe dos que collen os pescadores de aquí da Guarda nestas gamelas que estamos agora, ou tamén en outra flota moito máis importante como é de palangreiros de peixe espada. Unha organización que se creou este mesmo ano e que agrupa, pois, lo decir agora, Marcial Varela, que é o director xerente. Cantos barcos agrupa esta organización? Bueno, neste momento temos 71 barcos xa faenando pertenecentes a esta organización. Barcos que están faenando por todo o mundo, claro. Pois sí, bueno, preferentemente están traballando polo que é o Océano Atlántico, na súa parte norte como súa parte sur, tocando xa coas costas sudamericanas, a zona de Brasil, Ecuador e demais. Marcial, unha cousa realmente curiosa. A frota de palangreiros de peixe espada é unha das máis importantes. Sen embargo, pois os cartos, de algún xeito, non quedan aquí porque non hai porto, claro. Bueno, esa é a nosa reivindicación máis importante, é noso desexo, é nosa gran ilusión, non? Ter algún día unhas instalacións portuarias pois acordes co esa importancia desa flota que nos temos, que quero recordar que temos na Guarda o 50%, algo máis xa do 50% da flota palangreira de todo o país e da Comunidade Económica Europea. E outra pregunta tamén curiosa que se lle pode ocurrir a calquera: como é posible que, de repente, nun sitio como a Guarda, pois que se dedican ao peixe espada? Bueno, eso foi unha derivación no seu momento dos primeiros barcos que pescaban na zona de Marruecos, na época aquela da famosa langosta, coas volantas e demais. Pois dei surxiron unha serie de xóvenes, de fillos de armadores, que empezaron a buscar vida por outros lados. E probaron, pois, inicialmente, pois, como todas as cousas, aparece un ou dous que empezan a pescar a esta modalidade e despois vain seguindo os demais, e, bueno, desa forma se foi originando. É unha flota realmente xoven, non? Que non ten moito tempo. O peixe espada para vostede é un bo peixe, é un peixe rico. Home, por suposto que sí. Por suposto. Bueno, en realidade, cada vez este tipo de peixe, o peixe azul, pois está tendo cada vez máis aceptación, non? Pois sí, a verdad que as nosas capturas, a maior parte delas van para o mercado estranxeiro, normalmente para a zona de Italia e Xapón, inda que hai un consumo moi importante na zona do Levante español, en Alicante, e no sur tamén, en Huelva, Cádiz e todo por aí. Aquí vamos entrando pouco a pouco. Esperemos que se nos vaya conocendo máis, que se vaya conocendo máis este peixe e que no futuro as amas de casa o vayan consumindo máis. Esperamos, a ver. É un peixe caro o peixe espada? Non, penso que non un peixe caro debido ao seu bo rendimiento, non? Porque un peixe que un filete de peixe espada pois é suficiente incluso para unha comida, para un bo xantar, non?
Moitas gracias, Marcial Varela. Xa están preparados aquí tamén, neste peirao pesqueiro da Guarda, os componentes do Grupo Arpegios. O Grupo Arpegios é un auténtico luxo da música coral e que ademais leva a música galega, a música coral, por todo o mundo. Imos a escoitalos antes de chegar ao intermedio deste programa de Galicia Enteira. Este programa de Galicia Enteira que estamos a facer hoxe desde a Guarda, e a Guarda está íntimamente ligada co mar. Estamos no porto, no peirao pesqueiro daqui da Guarda, e un home que tamén sabe moito deste pobo, e que sabe moito dos mariñeiros e das gamelas, destas gamelas que están aquí na Guarda, é Eliseo Alonso. El ten un libro que se chama Gamelas e Mariñeiros, pero aparte deso, escribiu moitísimas cousas, especialmente sobre o Paimiño. Eliseo Alonso, moitísimas gracias por estar neste programa de Galicia Enteira. Xa tivemos a ocasión, a fortuna de telo noutro programa que fixéramos tamén desde o Rosal. Este libro, Gamelas e Mariñeiros, quere dicir que as gamelas da Guarda son distintas, son algo singular en Galicia. Son distintas as outras, empezando por aí, non? Pero podemos considerar a estas gamelas como a cuna do berce dos mariñeiros todos, non? Aquí temos unha frota moi importante de altura, cousa que vai ao peixe espada e tal, non? Pero o todo naceu alrededor da gamela, desta gamela que ademais naceu aquí na Guardia e despois espallouse tanto pola costa sur de Pontevedra ata Vigo, como tamén se espallou pola costa portuguesa hasta a Póvoa de Barcín, o Porto, pero procedente sempre da Guardia, non? E a Guardia está moi avencellada ao seu mar, non? E nos vimos, estamos ahora aquí neste Porto Guardés, no barrio dos mariñeiros, que ten un mundo riquísimo de costumbres, tradicións, e aparte o económico da súa pesca, non? Estamos á sombra do monte de Santa Tecla, que ven a ser casi como un vértice sur dun Fisterra, e aquí chamaña esta parte de aquí o Cabo do Mundo, conoces o Cabo do Mundo, entrando xa na foz do Miño, naquela porta do Miño que chamaban os románs Ostium Mini, aqueles romanos tan larpeiros de lampreas,
sables, salmóns, que hoxe siguen pescándose aí, nesa antesala da salinidade, para que os peixes podan remontar o río para desovar. Ese miño que tamén coñece vostede, o pai miño que tamén o coñece vostede. E, bueno, tamén teño escrito bastante sobre o pai miño, non? Claro. E aí hai moita historia aí que sería longuísima de contar, non? Desde este miño que se chamaba Minio, Bainis... Eliseo, neste libro vostede fala das marcas que teñen as gamelas, que son unhas marcas tamén moi singulares, logo as veremos na pantalla, e tamén fala vostede dos mariñeiros, das xentes da Garda, e fala do tío Santiaguiño. Que foi o tío Santiaguiño? O tío Santiaguiño foi un mariñeiro moi famoso que había aquí, sabía uns contos preciosos que el recollera ou outros inventaros el. Era quizás un dos mariñeiros máis típicos aquí da Guardia, igual que outro que tamén morreu, que era Manuel Cadilla, que me deu moita información a mí sobre os mariñeiros da Guardia, e casi todos os mariñeiros colaboraron comigo, non? Quanto ao asunto das marcas, ven sendo como unha heráldica popular que teñen os mariñeiros de aquí. Teñen únicamente o aquí da Póvoa de Barcinga, moi poucas comunidades mariñeiras teñen esta personalidade das marcas, non? Eles inspíranse para facelas ou ben sea na estrella de mar, na vela, en fin, moitas cousas relacionadas co mar, non? E dai estilizan as marcas como se poden ver despois. Entonces, a heráldica quer decir que o fillo máis novo hereda a marca do pai, non? E os outros van variando as súas, que chaman eles un pique, que é unha raíña ou un añadido ou tal, non? Entón, cada marca é totalmente distinta unha da outra, non? E con iso, pois, identifican os seus pertrechos, remos, mastros... Sí, todo pertence á mesma gamela, non? Todo pertence ao mundo da... Hai outro tema curioso neste libro, que é esas especie de plomadas que teñen para pescar e que aínda seguen a facer con pedras, non? É de un xeito moi antigo. Ese é totalmente antigo. Se chaman como se prolongásemos a prehistoria na súa edad de pedra aquí nesos traballos do mariñeiro, non? Eles chamanlle pedras ou callaos de pescar, non? E fai unhas moscas exactamente moi parecidas ás dos machados do paleolítico, non? E utilizan para como pesos de rede, se o diámetro é na parte menor, ou se é paliñas, se é na parte maior, non? Según o seu uso, así emplean, non? E sacamos un seixal que había aquí, perto. Pero seguen a facerse, non? Ainda seguen a facerse. Ainda fai en algunhas oficinas, algunha por aquí, nalgúna gamela, non? Non, estes xa parece que son máis modernas. Son máis modernas, xa. Xa teñen aquí unhas plomadas, pero bueno, buscaremos en algún sitio ten que haber. Haber algunha por aquí, sí. Bueno, pois, Eliseo Alonso, moitísimas gracias por estar novamente en Televisión de Galicia, na súa televisión tamén, cando queira, xa sabe que... Moitas gracias. Agora, se lles parece a todos vostedes tamén, achegámonos ata este monte que temos ás nosas costas, é o monte de Santa Tegra. Ali estivo a nosa compañeira Tareixa Buín e fixo a seguinte reportaxe con un home que tamén sabe moito. Me parece que aquí o coñece Portamuxe, non? Sí, o conoce, sí, el sabe de aí do... Vostede coñece da Muxe? Do monte, sí. Bueno, pois imos ver que nos contan Tareixa Buín e Tamuxe deste monte de Santa Tegra e tamén do seu casta. Erguéndose cara ao ceo desde a Guarda, o monte de Santa Tegra simboliza todo o misterio e toda a grandeza desta terra máxica e fronteiriza entre Galicia e Portugal, entre o Miño e o Atlántico. O ascenso comeza no Parque do Cancelón, un lugar acondicionado para o lecer desde o que parte unha das procesións máis curiosas da tradición galega, a do voto de Santa Tegra, na que só participan homes. Hai numerosos atallos agochados polo monte que facilitan a subida ao mesmo a pé, entre as húmidas árbores que o enchen.
Tanto por estes camiños como pola estrada, na que hai que pagar 20 pesos, chégase á Citania do Tegra. O castro constitúe un dos principais atractivos do monte e visítano cada ano máis de 500.000 persoas interesadas na súa riqueza histórica e arqueolóxica. Este poboado galaico-romano estivo habitado entre os séculos I a.C. e II da era cristián. Ollando as construccións do castro, imagínase con facilidade como vivían os seus habitantes. Nunca se fixo unha contabilización das pallozas que son. É unha das preguntas que, efectivamente, cualquier que checa por aquí, pois suele preguntar cantas pallociñas hai, cuántas vivendas hai, cuántos habitantes tiña. Realmente non podemos realmente sabelo, porque non están contabilizadas, nin están restauradas, é moi difícil. Además, sábese que, o sea, non quere dicir nada, calculase así un pouco a ollo, que pode haber unhas 200 construcións máis ou menos descobertas. Isto non quere dicir que sean o que equivalga isto a ser 200 casiñas ou 200 vivendas, dado que cada familia podía ocupar 3 ou 4 casiñas desas, o sea que chamábanse a este pequeno grupo que podía ser ocupado por unha familia de 4 ou 5 elementos, chamaselle barrios. Cada familia podía ocupar 4 ou 5 casiñas. Unha sería graneiro, ou hórreo, outra sería un pequeno almacén, outra das vivendas podía ser a casa onde dormir, máis ou menos sentados, apoiados uns nos outros e dormir dentro, e outra sería un corral para gado miúdo, dado que realmente esta Citania e outras ten un acceso a través de escaleiras, e entonces gando maior non podía subir, porque efectivamente é un pouco ridículo mirar subir un cabalo ou unha vaca por unhas escaleiras para arriba, mas co perigo de que patinara. Entonces, pero si en gando miúdo podía haber dentro. O castro de Santa Tegra descubriuse no 1912, cando se fixo a estrada de subida ao monte que o partiu en dous. O que é un dos maiores asentamentos deste tipo que hai en Galicia, comezouse a escavar en 1913 e desde entón realizáronse numerosas campañas de limpeza e consolidación dos restos que aínda continúan. A maior parte deste patrimonio segue agochada na terra e entre a maleza. Nunha visita ao castro é fácil atopar restos arqueolóxicos como anacos de cerámica e pequenos utensilios. Os petroglifos que datan da Idade do Bronce constan de debuxos serpentiformes e figurativos. Todos estes restos consérvanse na Casa Museo Camposancos, no cumio do monte. Alí pódense contemplar os máis interesantes achados. Cerámica, armas e obxectos de bronce e ouro da cultura castrexa como os torques ou anzós. Moedas da época romana e fermosas esculturas e gravados en pedra. Preto do museo érguese a capela de Santa Tegra, construída no século XVI na honra desta mártir cristiá que se venera na Guarda desde o século V. No exterior da ermida está a Casa dos Cregos e un cruceiro barroco que amosa a imaxe dun franciscano en vez da tradicional da Virxe. A carón da capela hai unhas rochas nas que, segundo a lenda, durmiu a santa e nas que os devotos debuxan cruces. O compoñente relixioso do Monte de Santa Tegra maniféstase tamén nun monumental Vía Crucis que se extende no último tramo de ascensión ao cumio. En realidade, trátase de dous Vía Crucis paralelos, construíndose o máis novo coas doazóns das máis ricas familias do concello. Estas últimas cruces son obra do escultor valenciano Julio Vicente Mengual. Na máxima altitude do monte, que acada os 341 metros, érguese o monumento ao Facho, posiblemente lembranza dun antigo faro. Desde aquí,
Desde o máis alto do Tegra, como desde calquera dos miradoiros que o enchen, divísase unha paisaxe asombrosa pola súa grandeza, na que non deixa de escoitarse o son do mar. Unha paisaxe capaz de trasladarnos a calquera punto da historia. Unha proba máis de que o monte de Santa Tegra contén toda a maxia da natureza e da humanidade. Ben, pois, como ven, son moitos os atractivos que se poden atopar aquí, nunha visita á Guarda. E despois deste monte de Santa Tegra, pois outro dos atractivos é facer unha viaxe moi cortiña, pero tamén moi fermosa, neste ferry, o Santa Rita de Casia, que une a Guarda con Camiña. Rui Pasos é o capitán deste ferry. Moitas gracias por acollernos no barco. Sí, obrigado. Fálenos un pouco deste barco. Cantos pasaxeiros e cantos coches caben en cada viaxe? Por viagem, normalmente, depende do fluxo que há no verão, chega a passar uma média, se calhar, de 1000 pessoas por dia. Assim, de cabeça, sei que vai sempre cheio, com lotação esgotada. No verão. No inverno, já se sabe que é menos movimento. De qualquer das formas, pode levar 22 viaturas, ou então 16 automóveis e 2 autocarros, 2 buses, e o respectivo 140 pessoas de lotação. Rui, a seguridade deste barco é absoluta, non? A primeira coisa este barco foi construído para águas fluviais. É 100% a segurança, olhando a não haver ondulação, e as estruturas estão feitas lá 100% de segurança. Isso é uma coisa que está posta de parte. Tampouco hai ningún perigo de marearse, non? Não. O que podia acontecer era ficar em seco. E uma vez que ficasse em seco, só tinha o inconveniente de esperar que a maré subisse. É questão de uma hora. Fosse um caso desses, que agora com a dragagem que estão-se a efetuar, isso já está posto de parte, esse perigo. Perigo não é perigo nenhum. O inconveniente, tanto é que não se efetuava essa viagem, devido à maré ser baixa. Agora com a dragagem já funciona a 100% e não é inconveniente nenhum, mas pelo contrário, tem 100% de segurança. Moi ben, pois, repito, moitas gracias e bueno, xa o deixamos porque ten que atracar. Parece unha maniobra realmente difícil, pero que ele o fai ás mil maravillas. Moitísimas gracias, Rui. A gastronomía da Guardia basas un pouco pois no que os produtos do mar, como pode ser a parte de termos un montón de outras cousas que temos, por exemplo, temas de carne de moi cerca de aquí, criadas aquí moi cerca no zona do Rosal ou outros sitios pois cercanos, ¿no? Logo temos un montón de cousas, como pode ser a angula, na época que do río, que daqui da desembocadura do Miño, a lamprea, o sable, o sea, un montón de cousas. Logo temos o tema que estamos falando como a langosta, que é famosa a Guardia casualmente como capital da langosta, porque, o sea, hubo un montón de barcos e hai un montón de barcos que se dedican exclusivamente a pescar langosta e que está vendendo na Guardia. Logo temos, pois, pode ser a cigala, ou outro produto, como, por exemplo, poden comprobar vostedes de que aquí temos un montón de produtos daqui, da zona, da costa nosa, que é o centolo daqui da ría, que é vivo, que é unha diferencia moi grande cos outros centolos que veñen de fora, que son de Francia, de por aí, de Inglaterra, de moitos sitios, non? Logo temos unha cigala que é de marín, dos barcos de marín, que normalmente se compra o día, se ten, e aquí na Guardia se está vendendo moita. O sea, o produto que se vende realmente é todo daqui. O sea, é produto realmente chegado do mar, metido xa directamente. O camarón, o percebe que por casualidade os non hai porque o mar é moito, non se pode pescar. Pero vamos, normalmente temos o produto aquí, o boi,
a cigala, a ameixa, o sea, que a zona da Guardia ten produtos de todo, porque parece que non hai máis nada que langosta, si hai algo máis, un bo bogavante, un bo boi, unha centola, o sea, temos, o sea, uns produtos, unha materia prima que vamos incluso daqui para outra parte que se vai. Logo, temos, pois, como lle podía comprobar, o camarón, que digo que aquí na Guardia se vende todos os días, que hai todos os días camarón moi bo, ademais, que é un camarón moi bo. Logo temos un bo pescado, como pode ser un lenguado, un rodaballo, un rapez, que aquí se pesca muitísimo, unha boa lubina, que é, como se pode comprobar, do día, aquí os produtos veñen, as mercancías ven ao día, un bo lenguado, un rodaballos, ou un rape, ou merluza, ou que temía decir antes, ou sable na época, ou unha boa angula, que vamos, temos. Logo temos unha cousa que vamos, isto se falar un pouco da nosa casa, non? Da nosa especialidade, do que sería o bogavante con arroz, que sería este. Que é un bogavante que daqui, que o máis importante que sea un bogavante daqui, da nosa zona, da costa, porque logo hai un bogavante que vende fora que é totalmente distinto, non nada ten que ver unha cosa con outra. Entonces, este é preparado con arroz que eu logo lle explicaría, o sea, o jefe de cociña lle explicará realmente como é que é feito. E ustedes o poidan comprobar de que realmente é así. Entonces, eu lle invito a ustedes a que veñan á cociña a que miren como realmente se prepara. Vamos a facer un arroz con bogavante, vamos a cortar o bogavante. Hai que cortalo en trozos para que salga todo por igual, para poder saltearlo. Cun bo cuchillo grande de cociña para non romper o cuchillo. Abrimos ya a cabeza a mitad e esta outra vez a mitad. Quitamos ya as gomas do bogavante, que é para que non se lastimen os bogavantes uns cos outros. E machacamos un poquinho as patas para que se fagan igual co corpo. Unha vez temolo aquí salteado, pasámoslo por unha fuente e vamos a leválo a sartén. Vamos a dorar un poquinho de allo cun poquinho de aceite aquí na paellera, e dorámoslo o arroz, despaciño, dorámoslo, salteámoslo o arroz aquí un poquinho para que nos quede o arroz solto. Bueno, temos o aceite quente xa, salteámoslo o bogavante, quitamos la fuente esta sucia por fregadeiro para que non nos molesten. Vamos dorando, despacio. Ten que ser cun fuego fuerte e pouco aceite para que colla color o bogavante e non se desangre moito. Bueno, entonces aquí añadímoslle o arroz un pouquiño de mariñeira, que é unha salsa feita con cebola e pemento e allo, e un pouquiño de colorante. Vámoslo rehogando aquí, despaciño. Botámoslle un pouquiño de guisante, un poquinho de pemento encarnado, e que a mesma añadímoslle un poquinho deste caldo, un fumé de peixe que está feito con cabeza de pescado e legumbres. Isto leva un par de horas reducindo e añadímoslle aquí agua xa, o arroz. Botámoslle o doble de agua que arroz. Polo tanto, botámoslle sería para 4 personas isto, botámoslle 2 cucharadas de arroz e 4 de agua. 4 é un poquinho máis sempre, para que quede o arroz con bogavante ten que dar un poquinho caldoso. Levamos 4 en este momento. Deixamos a outra media para dentro un pouquiño. Dámoslle unha volta ao bogavante para que salga dorado.
Saben o color que vai collendo. Este bogavante de aquí da costa non é como ese bogavante da fora que non colle outro, non colle color. Este colle un color encarnado, bonito, para que non perda agua. Bueno, ahora só temos medio dorado, xa, añadimos un pouco de coñá, como a mitad dun vaso aproximadamente, e flambeámolo. Flambeámolo. Entonces, temos o arroz fervendo xa, añadimos o bogavante. E da mesma sartén aproveitamos o jugo que queda e colocamos o outro medio cucharón de agua para aproveitar toda a sustancia do bogavante. Deixamos que ferve un momento e mentras ferve isto colocamos ben o bogavante, ben asentámoslo co arroz. Trago a folla no minuto. Entonces ahora botamos o medio cucharón de agua que nos queda por encima. Esa sartén botámosla para lavar. E botamos unha folliña de loureiro. Que isto ao final sacamos ya para que o cliente non a besa da mesa. Deixamos que levante fervor e vamos a metela ao forno. Aproximadamente uns 18 minutos, quitámola un poquinho antes do tempo que estea para que quede caldoso e lle chegue ao cliente o seu punto, non pasado, senón un poquinho caldoso. Probamos o gusto, está bom, e metémolo ao forno. Como lle iba dicindo, aproximadamente uns 18 minutos para que sabe caldoso. O forno que non este moi forte, entre medio gas e todo gas, para que non sala torrado por encima. Bueno, deixámosle un rato. Bueno, vamos a mirar o bogavante como vai, que se debe levar uns 18 minutos aproximadamente. Vamos a mirar que pinta ten. Bueno, isto xa está. Ten unha pinta bonita. Como miran, está un poquinho caldoso, que mentre o decoramos se vai pa mesa para que o cliente lle salga jugosiño. Entonces, temos aquí un limón en picos, como aquí un limonciño, outro por aquí, outro por aquí, levantamos así un pouquiño aquí, pomollo por aquí que está quente isto, e efectivamente, por aí, efectivamente, por aí, colocamos aquí a folliña, e pómolo aquí, o limón. Está un pouquiño nervioso o limón este que non quere entrar, efectivamente. E pómolle un pouquiño de prisel por riba para que colla verde, así. Entonces, vamos a por unhas asiñas de papel aquí o bogavante. Por un lado, a ver se vai a montiña. E por o outro lado, sin queimar as mans, o importante iso facelo e sin queimar as mans. Listo para degustar. Bueno, despois de haber visto como se prepara xa o bogavante con arroz, e comprobar de que a Guardia é un pouco máis que o puerto, porque o puerto, a verdad, é moi bonito, que é un puerto mariñeiro encantador. Teñen, pois, un Monte Tecla, ou, podía dicirlle, un pasaje no ferris a Portugal, ir e volver, e logo visitarnos, pois, aquí na zona, porque está moi bonito. Entonces, eu lle invitaría a ustedes a que realmente comproben a realidad do produto que temos, e que eu lle invitaría a que veñan a comprobar o bogavante con arroz, na cual quedan ustedes invitados. Bueno, pois miren vostedes por donde temos unha agradable sorpresa nos minutos finais deste programa de Galicia Enteira que hoxe fixemos desde a Guarda. Moitas gracias, Alfonso, por ese ofrecemento a unha parella para que coñezan moito mellor non só a gastronomía, senón tamén ese hotel Brisamar, o Monte de Santa Tegra, que poda viaxar ata Camiña no ferry, en fin, hai moitísimas cousas que facer aquí. Pero quedou un pequeno problema, é que temos que facer un concurso e temos que preguntar algo. Entón a min así, de bote pronto, se me ocurren moi poucas cousas, pero vou poñer unha moi faciliña. A Guarda coñécese como a capital de algo. É a capital de algo, de un marisco concretamente, do que falamos neste programa. E bueno, teñen que escribir unha postal, unha carta, o que queiran, o apartado 808 de Santiago de Compostela,
para o programa Galicia Enteira de Televisión de Galicia. E, bueno, e despois a ter sorte para gañar esa fin de semana con todos os gastos pagos nese hotel que están a ver vostedes agora nas imaxes, o Brisamar, e tamén probar ese arroz con lumbrigante que nos preparou hai un sintres Alfonso, o do Brisamar precisamente. E máis nada, gracias pola súa atención. A vindeira semana estaremos novamente con todos vostedes aquí na Televisión de Galicia a 1:05 da tarde aproximadamente. E faremos o programa desde Vilariño de Conso. E agora, pois, para despedirnos, un auténtico luxo tamén, un auténtico luxo musical, bueno, que leva o folclore galego, como dicía, por todo o mundo. É o grupo do Lusco, o Fusco, que poñen a nota final neste programa e que, ademais, que hai, que tal? Pois moitísimas gracias, non contábamos con esta sorpresa. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias, ademais de vir aquí ao programa de Galicia Enteira, de Televisión de Galicia, bueno, para que lembremos estas terras do Rosal. Máis cousas, vosotros que queredes? Este ramos tamén? Tanta flor. Para quen son estes ramos? Para as vosas mozas. Para as nosas mozas. Son para as nosas mozas. Pois a ver se ven algún membro de equipo. A ver, Pablo, porque Juanjo e Juan están coa cámara. A ver, Juanjo, recolle as flores porque non sei como vamos a levar tantas cousas. Pois moitísimas gracias a todas. Moitísimas gracias. Moitas gracias, xa podedes poñervos aí porque tedesnos que obsequiar co mellor. O mellor que nos podedes obsequiar é a vosa danza e a vosa música. Moitísimas gracias a do Lusco Fusco. E máis nada, a vostedes tamén gracias pola súa atención. Pensen e acórdense que o vindeiro domingo teñen unha cita con nós aquí na Televisión de Galicia. Que teñan unha moi feliz semana e moi boa tarde.